Tren Vigo-Oporto en 55 minutos, Vigo-Lisboa en 2 horas e media. Coñeces este vídeo? Se o norte de Portugal e a Galiza se juntassem... Acho imensamente bem. Super bem. Acho que os dois em conjunto podem fazer um bom acordo, podem entender-se, podem chegar a conclusões importantes. Temos as mesmas ideias, as mesmas ideologias, tudo certo. Principalmente aqui no norte de Portugal, há regiões que são bastante próximas da Galiza, então acredito que sim. As evidencias sobre o potencial dun corredor Lisboa-Coruña son incuestionables. É un clamor popular a necesidade de estreitar lazos entre o norte de Portugal e Galiza. Para abordar esta necesidade surxiron proxectos como o Eixo Atlántico, unha asociación de municipios e rexións do noroeste da Península Ibérica, que busca promover a cooperación e o desenvolvemento tanto económico como sociocultural, ademais de consolidar as relacións entre as cidades e rexións costeiras do Atlántico, fomentando o intercambio de coñecementos e experiencias, así como a realización de proxectos conxuntos para mellorar a calidade de vida dos seus habitantes. Malia a evidente realidade, o PP de Ponteareas solicitará que o noso municipio perda a súa condición de asociado ao Eixo Atlántico. Antepor a conexión Lisboa-Madrid ratifica a súa política centralista, que vai en contra das necesidades sociais, do progreso e do sentido común. Isto engadido ás críticas por parte do secretario xeral do Eixo sobre a falta de transparencia da Xunta de Galicia en referencia ao proxecto da macrocelulosa Altri, fixo que o goberno de Navacastro pretenda desvincularse da asociación por diferenzas ideolóxicas, posicionándose en contra do ecoloxismo e da defensa do medio natural.